Un encrave natural único sobre a ría da Arousa e aposta pola sostibilidade a través da arquitectura bioclimática fan da Secocabana Rías Baixas un destino ideal para conectar coa natureza. Este complexo, situado na Pobra do Caramiñal, consta de 6 cabanas elaboradas a base de cedro e madeira reciclada de batea, perfectamente integradas no medio natural e sen apenas pegada enerxética. É un proxecto creemos que innovador, ahora mismo no mercado, son cabañas ecoeficientes de diseño e construcción propias, feitas en madeira de cedro e madeira reciclada de batea no exterior, en búsqueda dun turismo sostible, un turismo de calidad, un turismo preocupado ca natureza, con corresponsabilidade con todo o seu entorno, e onde podemos tamén facer uso da economía circular, apoiando a todo o que é o comercio local e de dar a conocer todas as riquezas que comentaba o conselleiro e que están aquí en Galicia, a maioría por descubrir fora. E iso é un gran activo que temos que poñer en valor. As Ecocabanas contaron para a súa posta en marcha cunha subvención dos GALP Ría da Arousa, que viron neste proxecto uns valores que concordan co Plan de Cultura Marítima de Galicia. Tomando un poquinho como idea ese Plan de Cultura Marítimo de Galicia, e tamén indo na línea da sostenibilidade, indo na línea da economía azul, eu creo que tamén temos que intentar reforzar os nosos povos mariñeiros, temos que intentar reforzar esa economía de sempre, da que tantas familias, tantas homes, tantas mulleres levan vivindo durante moitos anos, da pesca, do marisqueo, de tradicións que son nosas, que eu creo que non é únicamente falar de pasado, sino que é falar de presente e dun futuro que eu creo que vai ser moi próspero, e hoxe ademais estamos vendo aquí un proxecto que vai en esta línea, da cual eu dou enhoraboa, como dixen antes, a todos os que participaron nela, como non principalmente aos seus propietarios e tamén aos seus ideadores. A convocatoria dos GALP deste ano conta con 20 millóns de euros, o orzamento máis alto dende a súa creación.